Ademais de Casa Real, tal e como informan as fontes, pois o que nos din é que queren que se trate como unha máis, que esta é unha clave. E logo outro dos aspectos que xa nos dicía Bernardo, que estamos todos aí pendentes, é da estética da princesa, do peiteado, e hai un asunto aquí, quería María, que xa outro día o adiantamos, que nos ten a todos intrigadísimos, e que ten que ver con como a princesa é capaz de facerse ese moño, co pelazo que ten, que a muller ten un pelo moi longo. Eso sí que son maniobras, Efectivamente, ela é capaz de facerse ese moño que non sei como fai, pois entendo que nun tempo breve, porque senón non lle dá tempo a facer as maniobras. Claro, porque creo que lle dan 10 minutos para vestirse, para facer o moño, para salir, para... Xa a pobre, é que con ese pelo largo que ten non é tan fácil. Non, eu só escoitarte xa me agobio. Vale, así que propusémoslle un reto a nosa querida María, que xa sabedes que pode con todo, aquí no termómetro. Trouxemos, mirade que teño aquí debaixo da mesa, isto como de baúl de Mary Poppins, sae de todo. Bueno, temos aquí esta, como se lle chama isto en perruquería, María? Chamámoslle muñeca ou peluca. Un muñequiño, non? Para facer prácticas. Vale, ten a verdade o pelo un pelín máis longo que a princesa, non é por porcho difícil, pero bueno. Ten o máis largo, pero ela ten moito tamén. O reto que lle queremos propor aquí a nosa querida María é que che imos a por un contador de 40 segundos, imos a ser aquí un pouco malos, imos a pensar que a princesa se queda dormida, vale? E que ten que chegar a tempo Chega tarde. Chega tarde e a muller ten que recollerse o moño aí tiqui, porque senón non chega aí a pasar revista, farase, non? Non sei como se chama isto na serga militar. Así que, imos a colocarlle o termómetro, estou boa eu, o cronómetro a nosa querida María en 40 segundos, a ver se quen de facer un moño como que leva a princesa Leonor. Estás preparada? El tiempo empieza... Xa! Vamos, María, dalle! A ver. Dalle vida. É que eu quero ver a técnica, a ver como fai, María. Vaite contratar, María? A ver, isto non é o mismo que vai o día que vai de guapo, co día a día. Se vos fijades no barco, non vai perfecto. Entonces, hoxe tamén, en 40 segundos, imposible que vaya perfecto. Vale, pero estás facendo unha coleta, unha trenza? Estou facendo unha coleta porque recollemos o pelo todo xunto e logo facemos unha trenza, porque ela, se vos fijades, sempre leva o moño ca trenza. É máis, o reto dixen, son capaz de facelo con horquilla sola. Joder, que lle sobrou ainda. 3, que xa está! Claro, que sobrou! Que bo! María. A ver, non está increíble. Non está perfecto, pero... Mándalle unha mensaxe á princesa, Si puedes, non hai excusa, non hai excusa. Así que isto é o que ten que facer a princesa todas as mañas. Claro, ela ten que facer unha coleta primeiro, porque senón a trenza directamente, pois se aflojaríaselle dos lados, é verdad que despois, como vai ca gorra, ten que ir moi axustado. Entonces, unha coleta, unha trenza, darlle a volta ao moño e unha horquilla ou dúas e xa está. Horquillas, bueno, aquí vémonos capaces de facelo, non? E todos os días. Eu penso que se eu fose princesa eu querería ter súbditos, senón... Hombre, que me fagan a trenza, que me fagan o moño... Estas maravillosas mulleres que tedes aquí en maquillaxe, perruquería, que fan milagres. Cando vai de bonito, leva axuda. Cando vai a diario... Claro. Eu queixándome cando me teño que poñer un pouco de cera no pelo polas mañás, vamos, nada que ver co todo que ten que facer a princesa Leonor. Tranquilo, que eso cosa eu me queixaba, pero bueno. Claro, pero ademais entendo que agora, como entre as rapazas novas se levan esas melenas tan largas, ela dirá, bueno, non quero renunciar a ter o pelo longo, pero claro, non é compatible co traballo militar, non? Exactamente, que a súa disciplina, pero é verdad que co pelo recollido, facendo deporte, indo tanto ao mar, pois, pero despois tamén hai que coidalo, o pelo non pode estar sempre recollido, ten que respirar, ten que airearse. Pero destacar tamén a disciplina castrense, a disciplina militar, que incluso está medido, está tipificado a roupa interior. É dicir, o número, bueno, pues de roupa interior que ten que ter a princesa, a cor da roupa interior, é dicir, está todo tipificado na disciplina militar, é moi difícil, é dicir... E o tempo que teñen tasadísimo para arranxarse, non? E todo iso acabamos de ver, de facerse o moño a primeirísima hora da mañá, é dicir, cando sai o sol... Sí, que unha está todavía que non veo café, está aí. Claro. Bueno, pero se aprendemos unha cousa máis, aquí coa nosa querida María. Bueno, que temos que irnos a publicidade. 1:11 da tarde, pero mirade onde imos a estar a volta.